Marea de Vigo vimos de receber a resposta ás emendas que presentamos á proposta de modificación de ordenanzas para o ano 2020. As ordenanzas non deixan de ser un instrumento, obviamente, de recaudación, son tasas e precios públicos de todo tipo, dende o lixo ata o que pagamos por contribución, a rodaxe do coche, e dende logo para Marea de Vigo, como expresábamos a semana pasada, é un erro que nun contexto de necesidade de reconstrucción económica, de fortalecer o escudo social para, sobre todo, proteger as familias máis vulnerables de Vigo, que o goberno local simplemente leve a modificación para os precios e tasas do ano 22, exclusivamente a ordenanza fiscal xeral e dúas ou tres ordenanzas menores. Nos consideramos que neste ano 22, que coas modificacións que se queiran facer de moitas ordenanzas, ten que completarse ese escudo social e unha parte importante pode ser, por exemplo, unha rebaixa notable no IBI. Ademais, podemos entendelo como unha rebaixa circunstancial para o ano 22, entre outras cousas porque o Congreso dos Deputados acaba de aprobar a suspensión das reglas fiscais, é dicir, Vigo e os concellos deste país van a ter máis recursos pola vía das transferencias directas, tamén pola vía das cesións do IVA e de outro tipo de tributos estatais, vai a ter máis ingresos e, por tanto, pode bonificar aquelas tasas de precios públicos que pagamos os vigueses e as viguesas. Nomeadamente, considerábamos que na proposta de modificación para o ano 22 tiña que aparecer unha proposta de modificación e de expansión social de determinadas políticas de reducción de impostos, e unha delas nomeadamente o IBI, que pagamos un imposto que pagamos maioritariamente os vigueses e as viguesas sobre as nosas propiedades, pero tamén o lixo ou a auga, poñer bonificacións, obviamente circunscritas ao exercicio fiscal do ano 22, pero que puderan axudar as familias a sair dunha situación de precariedade nun contexto, como decimos, moi difícil. Non foron escoitadas ningunha das propostas de enmendas ou suxerencias que este grupo municipal trasladou ao equipo de goberno, e dende logo nos vamos a votar en contra no vindeiro pleno desta proposta de modificación de ordenanzas fiscais, entre outras cousas porque simplemente decir que non se vai a subir o IPC aos precios públicos non solventa un grave problema de cohesión económica que consideramos que hai que resolver no ano 22. E dende logo Marea de Vigo vai seguir apostando por progresividade fiscal, por maior bonificacións ás familias con menos recursos e por establecer un criterio cando menos máis social nas ordenanzas fiscais que ano tras ano imos aprobando.